Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola amigos e amigas, benvidos e benvidas a unha nova edición do Como que non. Como que non? Na Radio Galega Podcast, na Radio Galega. Bueno, onde aí. Estamos aí. Estamos na nube, Vamos na nube. Claro, pero si alguén nos está escoitando, pues estarán escoitando, pues eu que sei, pues un xeito, non? Sí. Pues en Deitao, por exemplo, en internet. En el internet. Claro, no coche, o mellor hai xente que nos pon no coche. Eu, por exemplo, escoito moito podcast no coche. Si, eu Non tamén. sei. A ver, isto alégrame que falemos disto porque nunca abrimos este melón antes de, como previa, como escoito moito podcast tamén cando vou pasear, por exemplo, non? Sí, que eu agora xa estou notando que estou adquirindo certa idade porque gústame pasear cas mans á espalda. Sí. Sí. Eu sempre o fago, desde hai xa 30 anos. Eu é un tema xa que xa me empezo a ver un pouco tal, Sí, sabe? non? Sí. Logo podcast pues, na casa, mentres cociño, por exemplo, ou no baño, eu no baño. No baño escoitas podcast. Canto tempo pasas ti no baño? No baño debería tomar máis fibra, pero a órbita de Endor hai programas enteros no baño. Sí, 7 horas de la órbita de Endor aí, sí. Eu cando me ducho e fago unha cousa estúpida porque logo non escoito, entón nunca acabo o podcast. Claro. Eso sí, cando fala Carmen Porter caio redondo. Non vou a dar máis claves, pero para min é infalible. Raquel Sainza, nosa convidada cando escoito o podcast. Un aplauso para Raquel Sainza. Bravo. Raquel, guapa! Icono! Pois, ademais de no coche, no que habitualmente esas longas horas que paso moito nel aproveito para escoitar podcast, polo que sexa, percorrendo Galicia de luns a venres, gustame moito escoitalo cando limpo na casa. Poucas veces, porque limpar tampouco pensedes vos que é unha actividade que me gusta a min facer día a día. Raquel, di que podcast se gusta escoitar na casa. Dio, cando limpas, di, por favor, porque hai aquí 2/3 partes o teu podcast favorito. Claro. Efectivamente. Di, por favor. Teño que dicir, o que pasa é que despois vouche poñer un pero, Pepe, pero eu son /era moi fan de LQTD entre amigos. Ostras, iso non o sabía eu. Sí. pero... Por eso a min xa non me resultas descoñecido. Claro, coñeces moitas intimidades miñas. Moitísimas, a verdade. Bueno. Teño que dicir que dentro do que cabe tú as que menos, por ser un home casado, pero Certo. de Pepe e de Alex unha maravilla. O que pasa é que claro, dende que vos fostedes ao privado, como eu sou unha señora de pouco carto, no audiovisual tampouco se paga ben, é unha mentira. Pois quedei na circunstancia. Será ti. Pero digo que ao mellor a xente que está escoitando isto agora, ao mellor resulta que somos un podcast de éxito, LQT de entre amigos, estamos cobrando un 800 miles de dólares. Face de xiras. Claro, imagínate que, joder, pues Raquel escoitavos de cando non era ninguén, cando non eran mainstream. Eu acabo de ter Eu falaba con vos, que pasa que non me escoitabades, pero eu Acabo opinaba. de ter un flashback de eso que dis Raquel de o diñeiro que se gana no audiovisual, do meu primeiro xefe do audiovisual que me pagaba cun fajo de billetes que sacaba do bolsillo, pagábame e aínda guardaba un bo fajo de billetes. Como se fora becerreiro, non? Como cando vas á feira. Tremenda, pero O joder. do ingreso no banco é algo moderno. Ahora para Jesús Gil. A ver, chaval. Toma, veña. Sí. E aínda lle quedaban cartos, No, suele pasar. Bueno, será vos, eu sou un potentado do audiovisual, pero bueno, sempre hai tempo para que os subalternos protestedes. Eu fixenme de ouro no audiovisual. Sí, home, por certo, igual que todos que estamos como aquí. José Luis Moreno, pois eu igual. Pero sin Albano Kosovares. Efectivamente, es en Rockefeller, porque polo que sexa non Por non certo, tiña Carlos, boneco. que isto que estés aquí que me está un pouco estorbando? Pois mira, isto é un xogazo, a recomendación de hoxe, que é un clásico. Posiblemente o meu xogo favorito de mesa. Chámase Seven Wonders, as sete maravillas. Vai Como se baseado, nota que somos bilingües. vai baseado Multilingües. Vai baseado nas sete maravillas do mundo antigo. Sí. É un xogo deses que a xente que xoga a este tipo de cousas chámalle de recursos, é dicir, tes que conseguir arxela, tes que conseguir pedra, tal, bueno, para ir mellorando a túa maravilla. Cada un dos xogadores xoga cunha maravilla que obtén o azar, o Coloso de Rodas, pero a non... Biblioteca de Alexandría, o Bica Malena, sí, a Bica Malena, primeiro non piden licencia de obra, digo, non sei, non pide. Vale. É un xogo que está moi ben porque unha vez que aprendes a xogar, que aínda que non é moi complicado, ten moitas cartas, hai que saber para que serve cada unha delas. O bo que ten é que cada quenda
vale? Que son 3 eras, por dicilo así, a primeira, a segunda e a terceira, na que se supón que vas ter que mellorar a túa maravilla, pois xógase cada quenda xógase a vez. Sí. Vale, non hai que esperar primeiro xoga Dani, logo non. Cada un fai as opcións que ten o xogo ao mesmo tempo e despois resolve. É un xogo que está moi ben, moi recomendable, poden xogar ata 7 xogadores. Imos deixar unha ligazón nas nosas redes sociais, @comoquenonradio. De feito, esta edición que estou amosando aquí é a edición antiga. Sí. É un xogo que, mira, creo que dos máis ou o máis premiado en todas as convencións de xogos de mesa que hai en todo o mundo. É unha auténtica barbaridade. É de Antoine Bauza. De feito, sacaron unha versión exclusivamente para 2 xogadores que se chama Seven Wonders Duel. Que é moitísimo máis combate a morte, sinxelo, efectivamente, é que xente con mellor non ten moitos amigos. Moitos amigos, claro. Efectivamente, para xogar. Ás veces pasa, vale. Pero é algo que recriminar. Pero é un xogo que non dura moito a partida, 40 minutiños ou 45, quero dicir que é unha partida rápida. Acaban de sacar aí uns meses unha nova edición con novas ilustracións, porque creo que acaba de cumplir 10 anos o xogo. De verdade, buscade se vos gustan os xogos de mesas, esta é a miña recomendación de hoxe. Xa digo que é o meu xogo favorito. Teño xogado, canta máis xente xoga, máis divertido para min, ata 7. Ata 7, claro. Sí. Bueno, hai expansións que permiten, unha que se chama Cities, outra que xoga con deuses, que permite xogar ata 8 xogadores, pero é moi divertido, moi recomendable. Xa digo que buscades agora nas nosas redes sociais as referencias, vedes como se xoga, eso dixo. É curioso que dis que ten moitos premios e tal, porque todo o que ven no lateral son premios. É unha barbaridade, fixade. É unha barbaridade de premios a que ten. Golden Geek do 2011, mellor debuxo, mellor deseño de xogo no 2010. Bueno, en fin, xa digo. Podes facer o coloso de rodas de ladrillo cara vista. Por certo, que non me quero despistar. Houve un momento, Pini, que foi ignorado. Non foi ignorado, foi en segunda liña. En segunda lectura. Que estás ese das para atrás o podcast. Claro, que lle dean para atrás o podcast. Mira, acaba de para atrás así digo. Pero é para que non se perda o landmark. Sí, claro. Entón, aí está, aí podes leválo a calqueira parte, polo que vexo. Bueno, non. Se en Ryanair tes que facturalo, non? A miña dúbida é, para cando neste programa recomendamos o chinchón ou o tute? Pero chinchón ou tute se sabe xogar moitísima xente. O que quero é ampliar. Pero estáse perdendo. Bueno, a xente nova xa non sabe xogar a escoba. A ver, unha boa escoba ou un botute, iso é cousa imprescindible en calquera mesa dun salón ou dunha cafetería. Bueno, agora xa non deixan xogar case nas cafeterías. Pasa como co de cantar, que antes se cantaba moito e agora xa non deixan cantar. Pero eu, por sorte para algunha xente. Eu que son moi partidario. Agora, Carlos, non sei se o sabes, hai uns locais que poñen música para que vaya a xente, o sea, isto é de agora, pero vai a xente, entón tes como unha lista e ti dis, pois quero cantar esta, e poñenche a canción sin a voz do cantante e cantas ti por enriba. Sí, pero isto é unha moda que ven agora de Xapón, pero bueno, está chegando aquí aínda. Bueno, non era coñecedor. No, chamanlles karaokes. Pero kamikaze, sí. Calotes. Karaokes. De todos os xetos eu era moito máis partidario de o que ven sendo a coral de barra. O que era o clásico de taberna, eu son moi partidario. Eu lembro que houve unha época da miña vida na que entraba a chollar nunha discoteca ás 2 da mañá. De feito, mirade se xa era maior cando ia a traballar ali, que chegaba a casa, dormía e despertaba para ir currar, ou seja, xa estaba nunha etapa complicada, xa levaba moitos anos traballando de noite, e xusto ao lado daquela discoteca que estaba en Bouzas, había un local que se chamaba Todos a Bordo. Todos, que xa non existe o local como famoso programa de televisión. Sí que me sona, Todos a Bordo, estaba ali xusto en Bouzas, case chegando ao mercado. Case. Para os de Vigo, concurso presentado por Manolo Romón. Correcto, Todos a Bordo, sí, pero este era unha taberna. Entón eu entraba, xa vos digo, ás 2 da mañá. Pois contra as 2 menos cuarto, sempre chegábamos ali. Eu, para tomarme un café dobre, porque claro, viña de dormir a mona. Non de dormir a mona que bebera, senón de dormir directamente. Precisaba algo de espabilina. Espabilina.
Bueno, pois chegaba ali, entón estaban sempre era como un grupo de 25 persoas nun local que debía ter non máis de 15 metros cadrados, coas mesas así entre un enriba do outro, e sempre cantaban. E gustábame moito unha das tonadillas que sempre entonaban, que era aquela de Fidel, Fidel, que tiene Fidel, que los americanos no pueden con él. Estaba todas las noites, chegaba, e cando entraba e pedía un café con leite, estaba un café só, estaban eles cantando Fidel, Fidel, que tiene Fidel, que los americanos no pueden con él. Era unha cousa que me facía moita ilusión. Que podería ser perfectamente a cabeceira deste programa se a quixéramos poñer en algún momento. Sí, bueno, pero temos outra sintonía que non di Fidel, Fidel, que tiene Fidel, porque tampouco imos meternos nos en leas, pero ten aire cubano. Porque é de Michel Camilo, e chamase Why Not, e soa deste xeito. Pon a sintonía, Pini. Aí está. Benvidos e benvidas, estamos estamos no programa número 177, 177º programa 12 da 5G. Estamos chegando ao programa 200. De peito deime de conta outro día que nesta tempada imos chegar ao programa 200 e prometo aquí que a celebración do programa número 200º vai ser unha celebración moi especial, épica, que faremos como facíamos nosas cousas antes, así a lo loco. Como sempre fixemos. Non digas como facemos, no. Como sempre fixemos. Con guión. Con guión, sí. Bueno, eso sí que é así. No. O mellor, Que atrevido eres, Pini. En fin, bueno, temos moitas cousas hoxe das que falar. Temos a sección de Dani Lorenzo Cinema Paquitov. Temos que falar, porque imos falar con Fernando Requerre, que está en Algures. Porque temos unha conexión con o universo, co universo paralelo no que está él, que está vivindo a súa baixa de paternidade. Dios lo teña na súa gloria paternal. Imos ver que nos conta, pero antes de nada temos que buscar unha efeméride da man de Raquel Sainz, que é a nosa convidada. Cal queres? De hoxe, esquerda, dereita, cal? Pois, a ver, vou generador de números Pepe, ollo, Pepe. A ver, vai caer moi alto. A ver se cae alto. Veña. Estou o día tremendo, ca esquerda. Estou tremendo. Os 22. Outra vez. Os parrulos. Que vos dixen eu? Outra vez, Este número soame. Sí, saiu como a Setembro. Que pasa se toca unha efeméride que xa dixemos? No, pois non pasarían cousas ese día. Anda que non había, vale. home. Dalle. E agora o mes, A ca ver, dereita. De setembro. De xuño. Bueno, o mes, número ao medio, seis. foi ao medio, polo Mira, medio. isto que é solsticio de verán, casi. Case. Casi. Ai, Xoan. o Pau. Sí, casi. Sí, casi San Xoán tamén. Bueno, íbamos ver que ocorría no mundo. Comprando bebida a todo o mundo. Sí. Bueno, 22 de xuño. un 22 de xullo que é o 173º día. Xuño. Sí. Que xogouse unha final da Copa do Rei no 95. Nada. Perdón, ¿sí? que interrompiche un momento moi especial. A ver, Claro. É verdad, tes razón. Bueno, é o máis. momento, sí. Non é tan importante, Francisco, que sexa o 174º Sí. día, bueno, terceiro do calendario gregoriano, pero amén. Pero é o 174º nos anos bisiestos. Claro, que son anos bisiestos. Un datazo. Pero o que realmente chama a atención poderosamente que quedan 192 días para finalizar o ano. Que isto é un dato que che dou que o mellor non tiñas en conta, pero agora Pero está moi ben. Home, encaras o ano de outra maneira. Sí. Bueno, foi un día ese 22 de xullo no que pasaron Facía calor. moitísimas cousas. Sí. Sería un día de calor. Por Un día exemplo, solleiro, non? Ese día. imagínate en Egipto, Xa. aí pegando todo o tempo. Pois foi un día, solamente un día, non o podo creer. Pero bueno, segundo día aquí, Sí, ese a 22 de Wikipedia. xuño. O 22 de xuño do 235 antes de Cristo. Outro Falamos de Egipto. Bueno, en Egipto entendo que acabou. Eratóstenes Quen? mediu por primeira vez a circunferencia da Terra.
nun día, foi rápido como unha chispa, o sea, porque Willy Fo ao lado de sopa de sobre. Tontería, claro. Sí. Entón, bueno, non vou dicir nada máis porque queremos análise de Pini, pero non entendo, ao mellor Pini agora reflexiona e ábrenos un pouco a caixa a mente, ábrenos a mente. A luz, ábrenos a fiesta, deixa ver por que Eratóstenes foi quen de medir por primeira vez a circunferencia da Terra en Exipto o 22 de xuño do 235 antes de Cristo. Eu estou desexoso de coñecer a reflexión, a explicación, o porqué da man de Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo, grande Pini! ¡Referente! ¡Hipster! A mediune un día porque era terraplanista, entonces xa non marchou. ¡A sección de Pini! Non se pode, punto. Eratóstenes o terraplanista, efectivamente. Bueno, sí. Pues mira ti. Mira que o mellor era un dato que non tiña a xente de Eratóstenes ou tiña outro concepto de Eratóstenes que É que eu pensei que era de outra maneira, Sí. Cando me falaban de Eratóstenes dixen, como era? Era Tóstenes. Pues resulta que era terraplanista, tío. Era moi Tóstenes. Que calabo tiña. Mira, bueno, pois Que calor fai? Non fai calor, pero negacionista. negacionista e terraplanista. Grazas Pini por abrirnos aos ollos ante esta verdade. De nada. Nada, sempre o teu servizo. Imos comezar o programa cando pasan xa 16 minutos do principio. Do mesmo. Do mesmo. Nos gustanos comezar o programa un pouco máis tarde, polo que sexa. Imos comezar cunha sección que gusta moito, somos moi partidarios, e ademais é unha sección non está patrocinada, pero case. Bueno, eu creo que un pouco patrocinado. Agora falo disto, porque chega o momento de dar paso a sapiencia cinéfaga de Dani Lorenzo en Cinema Paquetov. Moi boas, Dani Lorenzo, como estamos? Moi boas. Hoxe teño que levarche a contraria. Por que? Porque non vai ser Cinema Paquetov. Non, falla, espera. Hoxe veño disfrazado. Ven en plan Fernando RQR. Sí, veño disfrazado de Fernando Sánchez Dragó. Porque notábache algo polo sexo tántrico, mellor. Dende logo. Entonces facer as cousas para dentro. Todo está en los libros. Todo está en los libros. Hoxe sería Paquitov sobre blanco. Sí. Paquitov sobre blanco. Sí. Gústame. Mellor que negro sobre Paquitov. Sí, pode ser que sí. Pode dar lugar a interpretacións un pouco equívocas. Bueno, o que sí quero dicir é que Dani Paquitov está aquí, como que non, cortesía da canle de Twitch Cinemanicomio, porque se non fose porque Cinemanicomio ofrécenos os dereitos para que esté aquí Dani Lorenzo, non podería estar. Non poderíamos. Entón, eu creo que coa correspondencia debida os ointes e as ointes de como que non deberían entrar xa, sí, poden entrar xa. Que entren xa, pero que vexan despois. Bueno, que vexan despois en twitch.tv / Cinemanicomio, porque ali podedes atopar grandísimos programas e pasalo moi ben. Se vos gusta o cine é fundamental, é cita obrigada a pasar por twitch.tv Cinemanicomio, que nos ofrece, que nos trae, como sempre, como cada semana, a Dani Lorenzo, Dani Paquetov. O contrato de exclusividade que rompemos como que non, claro. Bueno. Pero hoxe traio libros. Hoxe traio libros ademais. Como era a sintonía? Todo está en los libros. Para. Todo está en los libros. Para. Todo está en los libros. Paquetov sobre branco. Ben, gústame moito que pagades. El milenialismo va a llegar. Eu tiña grabado, de verdad, isto é certo, eu tiña grabado o negro sobre blanco de Leopoldo María Panero que o vin como 25 veces e tiña un final glorioso que era Sánchez Drago que dicía: buenas noches a todos, Leopoldo, cuídate. O lo que sexa. Eu era moi fan de Leopoldo María Panero. Grandioso. Naquel programa encendeu 50 cigarros, abriu 40 Coca-Colas, foi ao baño 30 veces, foi unha cousa espectacular. Pois
hoxe traio libros mellores que os de Panero, incluso. Sí. Traio literatura culta, libros moi extensos, porque Ken Follett, por exemplo, precisa de 1000 páxinas. Ken Follett. Calquera cousa. Pero hoxe traio cultura extensa, a colección Ardilla. Os meus libros da colección Ardilla. Ola, perdón, unha chamada dunha millennial. É que iso? Que o libro ou Ardilla? No, pero A colección? non son animais, non son esquíos, non ten nada que ver, pero disto falamos hai 3 semanas, xa que estás ti e moitos ointes e moitas ointes que teñamos, o mellor non coñecían Xente nova, leña verde. o que pasaba nos quioscos, Nos pois quioscos. aquí está Dani Lorenzo para explicarnos, para poñernos enmarcar un pouco a situación e a época. Nos quioscos de barrio, que é unha cosa que se Quioscos perdeu, no Portal, que era algo moi pagábase en típico. pesetas. No portal sempre. Os quioscos sempre había no Portal. no portal do edificio, pagabas en pesetas. Pagábanse en pesetas e a xente tiña dúas posibilidades para ter libros da colección Ardilla. Un era mercalos. Podes mercar por 5 pesetas ou por 10 pesetas os libros Ardilla, pero tamén había o modo libro on demand, o libro Netflix. O libro de Claro. A plataforma de libros. A plataforma de libros era o quiosco no que ti deixabas 5 ou 10 pesetas De fianza. levabas un libro e logo o devolvías e collías outro. Pero que fantasía. Sí, pero real, Eso Mira. non o chamarían bibliotecas nalgún No, momento. Non, porque era cultura moi popular, moita xente que non se Era como o atrevía mercado negro, digamos, de... tal cual, moita xente que non se atrevía a ler outro tipo de libros. Esta era a literatura máis popular de todas. Dixémolo hai 3 programas, isto en serio, fixo moitísimo pola afección á lectura esas cousas, este tipo de publicacións que, bueno, agora temos aquí a colección Ardilla, despois falaremos de máis, pero ese trueque que era no que se baseaba finalmente o conto era eu collía un libro, deixaba o depósito, cando remataba o libro chegaba ao quiosco, devolvía o que collera e, como nunha biblioteca, levaba outro. Iso fixo que moitísima xente que o mellor, polo que sexa, ou polo seu tempo, non tiña nin tempo, nin ganas de achegarse a unha biblioteca, sí que facía que os quioscos fosen a súa biblioteca particular e que se achegasen a lectura e moitísima xente como o meu avó. Sí, por exemplo, que non era un gran lector do que entenderíamos agora como unha persoa que lía moitísimo porque ia aos quioscos a cambiar as novelas. Nun tráiler Que clásico, rule, Dani, que rule, quero ver nun iso. tráiler clásico americano, a voz do narrador contextualizaría cun en un mundo máis civilizado. Pasaban estas cousas, non? Que podías ir ao quiosco e intercambiar libros. Temos, por exemplo, os libros do Oeste. Sí. Sempre se fala de Marcial Lafuente Estefanía. Teño aquí probablemente o autor que máis libros escribera en castelán, máis que vamos, calquera outro. Era o noso Agatha Christie. Pero totalmente. Moito máis prolífico. Lope de Vega escribiu moitísimo, pero probablemente este señor escribira todavía máis. Él estaba centrado no western. Colección de bolsillos Bruguera, por ejemplo, Historia de $1 de plata. Que mítica. Claro, mini libros Bruguera, La ley del cowboy. Maravilloso. Mira. El retorno del halcón. E logo, outros autores, porque Marcial Lafuente Estefanía firmaba como tal en castelán, pero había autores españois que firmaban con seudónimo. Por exemplo, estiven buscando porque dicen Ralph Seagram, El último rancho. Ralph Seagram en realidad chamábase... Espera, eu teño por aquí... Pois agora perdino. Pero Ralph Seagram tiña un nome en castelán, vale? O sea, era un señor... damos tempo para que busque... Sí, busca. Eu mentres Pareceme fantasía pura, podo esta comentar esta colección de algúns libriños. títulos. Vamos a de aquí un pouquiño, mira, por exemplo, para... Sí, porfa, Pepe, algúns Sí, dos títulos. simplemente porque os títulos xa son premonitorios, ¿no? Un que se chama Drogas a bordo. En a portada sai unha muller e un mono. Sí, pero o primeiro capítulo chamase Cocaína. O primeiro, o sea, non deixa lugar a equívoco, o sea, no drogas a bordo, no. Cocaína Non é que vai a barricada, sabes? No, cocaína. Cocaína, por certo, que a primeira película dirixida por Jimmy Jiménez Arnau titulouse Cocaína, Cocaína, que estaba sí, protagonizado
por José Mayuste, Sí, de Martes de 13. Correcto. Perdón. Este pon con censura eclesiástica. Bueno, pero luego claro, tenemos claro. La púrpura profanada, Hombre sin rostro, La fuga del diablo rojo. Así trabaja la policía alemana, cosa que pode tamén dar lugar a equívoco, que bueno, se fose unha película destas de Antena 10 en 3, números romanos, no, das 10 en números romanos. E logo xa temos españolada, non? La epopeya de Pizarro, Hernán Cortés e El Alcázar no se rinde. Nunca. Se queredes entrar Ese é de nos dous rombos. Se queredes entrar nas nosas redes sociais @como que non radio temos fotos de algunhas das fotos de algunhas das novelas. Quero dicir que nos achegou Dani Lorenzo que estaba buscando o nome real de Raf Sigran. Pero que digo que eses títulos que estaba lendo ahora, Pepe, son un pouco o que falábamos outro día, o mesmo xogo que fixo Dani de títulos que spoileaban, ¿no? Totalmente. O contido da película é o mesmo. Claro. Claro, por exemplo, Donald Curtis firma El retorno del halcón. Donald Curtis chamábase Juan Gallardo Muñoz. Claro, a ver, entendo que ti chegas a unha cafetería ou a registrarte nun hotel. Nombre, Juan Gallardo Muñoz. Mal. Donald Curtis, el puto amo. Sabes? Ti se te chamas Donald Curtis, joder, é que la hostia Donald Curtis. Que non pensaba eu que Curtis tivera tan boa fama. No, pero sabes- Eu era máis de Caldas, pero... Sí, bueno. Pero que esta cousa curiosa de que moitas veces como xogaban a eso é o caso que falamos xa outro día de Jacinto Molina e Paul Nashi. Jacinto Molina era o director, Paul Nashi era o actor. Claro. Eran a mesma persona, pero había unha diferencia ben marcada pola persona. Que os nomes Sí, como sí, por sí, exemplo, o tío que presenta Forjado a Fuego, chámase Will Willis. O sea, non pode ter máis nome de puto amo que Will Willis. Joder, o sea, como te chaman? Will Willis. Will A Willis. la orden, señor. Will Willis. Ten nome de ser Ranger, de ser un tal. Will Willis. A min gustame moito un director de cinema que se chama Olivier Megatón. Olivier Megatón, claro. Non fai unha pelis película mala, de tiros e tal, Olivier Megatón. O MacG. MacG é outro. Explosión. McGee que tivo unha carreira bastante digamos leve en Hollywood, non foi capaz de Por exemplo, eu traio libros eminentemente masculinos, por así decirlo, pero Corín Tellado tivo unha carrera en España moi similar con este tipo de novelas rápidas, fáciles de ler, que ao final animaron a moita xente a ler, porque non todo, a mí non me gusta moito falar de alta cultura e baixa cultura, son diferenciacións que non me gustan demasiado, pero sí que é certo que estes escritores popularizaron o xeito de ler. Totalmente. A palabra esa que tanto se usa de democratizar a lectura, sí. pois eu creo que grandísima parte de culpa tenas estas novelas que ademais podía topar calquera ser humano de calquera condición social, económica, porque iso non custaban. A frase de non custan cartos é que non custaban cartos. No. Ti deixabas 5 pesetas, que daquela tampouco era moito, mesmo antes unha peseta. Quero dicir, dependendo do momento da inflación ou do que iso estivo en boga ata finais dos 80. Quero dicir, eu lembro que o meu avó morreu no ano 91 e aínda nos 80, 89 e tal, nos quioscos aínda había o seu boco para as e la revista Esther. E a revista Esther, que tiñan o seu boco as novelas de Marcial Lafonte Estefanía, as novelas de Ardilla e as de Corín Tellado que había moitísimas, que eran. Pero mira que logo eu mirei en algunha entrevista a Corín Tellado era moi chocante porque un podía imaginar a esta Corín Tellado co pelo moi cardado, non? Ou co pelo movido co vento, unha muller romántica que contaba aquelas historias, e logo era unha muller bastante anodina, así, bastante pequena, non? Claro. Era moi curioso porque un podía imaginar, claro, non coñecía esa persona, non había o que pasa hoxe que de repente xa sabes como é o autor, antes non tiñas esa información. E rara vez aparecía menos o último premio Planeta. Mola, non. Claro, Carmen Mola, por Carmen Mola. Sí, tampouco sabía, non. Bueno, ten aquí nesta novela de Marcial Lafuente Estefanía, na primeira páxina pon, e teño que ler este anuncio. Sí. Ya está a la venta la nueva serie Selección Terror. Con unas letras terroríficas propias. creada para aquellos lectores que poseen nervios de acero
y no temen traspasar las fronteras de lo irreal y adentrarse en un mundo desconocido, aterrador como una pesadilla, apasionante como la más increíble de las Estou aventuras. cajando de medo, Sí, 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 Pero, sí, cuidado, ao final de todo tamén me chamou a atención porque, cuidado. A ver. Sí. Editorial Bruguera S.A. se complace en recomendar a sus lectores la colección La Conquista del Espacio, Entre aspas. Cuidado, en el que solo tienen cabida las más extraordinarias aventuras de aspas ciencia ficción, debidas a la pluma de los autores que mayor éxito han obtenido entre Pero los a pluma aficionados estilográfica. a este género, claro, tal cual, claro. Entón, pois iso, por exemplo, Pois que maravilla. Mujer sin nombre. Sí. Mujer sin nombre. Hai moitas en Tinder Esa que poñen hai pseudónimo. un capítulo A morte de Tchaikovsky. Claro. No, aquí o primeiro capítulo é en un manicomio berlinés comenzou un drama histórico. Isto é maravilloso. É maravilloso. E ademais as ardillas tiñan unha característica que era o seu tamaño, que era moito máis pequeno que as de Marcial Lafuente Estefanía ou que as de Corín. Pero despois tiñamos mini libros que, por exemplo, Ralph Sigran, o sea, escribía de puta madre, pero tiña unha ginebra boísima tamén. Tamén, sí. Entón, Unha cousa, andamos unha escasos defensa que deso. me gustaría facer como debuxante, que penso que as portadas tamén destes libros son absolutamente maravillosas. Sí. Eso hai que dicirlo. A ilustración, bueno, a cantidade de artistas que se fixeron estas portadas que quedaron para a historia, Coidábase moito, bueno, xa que falaches de Bruguera, vería que un día falar de Bruguera, Sí, é o que supón, tremendo. é o que supón a editorial Bruguera. Cando gañaba Roland Garros. Sí, sí, tamén. Pero no, falo de cando tiña editorial, antes do tenis. Pero digo que hai que falar de editorial Bruguera, do que supuxo como producción, como modelo de producción tamén de cómics, de TVOs, daquela, e de moito material bibliográfico como a este, porque tamén hai, bueno, merece unha historia, pero quero dicir que ese tipo de lecturas son, creo que cousas que se botan de menos agora, é que hai xente que quedou orfa coa desaparición progresiva dos quioscos como tal, porque poucos quedan. Bueno, deste tipo de libros que logo foron evolucionando, apareciu Enid Blyton con los 5, los 3 investigadores, Hollister. Claro, Hollister, eso foi Alfred Hitchcock y los 3 investigadores. Correcto. Eso foi o que a min tamén me tocou de rapaz, de moi neno, encontrarme con esas coleccións que bueno, era unha lectura moi fácil, a verdad, moi rápida. Pero era eso, como ver unha serie, como engancharte a unha serie. Tiñas a colección dos 3 investigadores e era cada libro a ver que pasa e non sei que tal e logo o acto social de ir ao quiosco, que penso que algo que se perdeu, porque o quiosco antes era, moitas veces era o lugar onde atopabas novidades sobre cine, sobre tal, porque estaban ali as revistas, non había internet. Que é moi fácil asimilado agora, pero no tempo dos quioscos moitas veces eu cando quería ler de cine dependía única e exclusivamente da chegada das revistas de turno, non, que eu compraba ao quiosco e a ilusión de que chegase a revista ao quiosco con información nova. Isto é algo que se perdeu con internet e que resulta increíble, pero era así. O acceso a información con internet é super directo dende todas as partes, e antes os que vivimos esa época, pois se che gustaba algunha marcianada, tiñas que pedir revistas que ao mellor se estaban publicando no Reino Unido ou en Estados Unidos para que te chegaran. Era unha odisea, porque era unha odisea, eu lembro perfectamente, tardaban meses. Chegábate 3 meses despois, a de xuño, chegábate a ti en xaneiro. Sí, pero como pode pasar con este podcast que estamos facendo a día de hoxe. Un pouco así. E dentro de tal. Pero sí que a liturxia do quiosqueiro, que ademais sabía dos teus gustos, era prescriptor. Era un tipo que ou influencer. unha tipa que exactamente, un influencer. Sí que te influía, porque sí que te guiaba un pouco por cousas que sabía que a ti te podían interesar. E iso é algo que se perdeu completamente. Agora estamos un pouco Logo coa chegada da pubertade, sí, e determinados intereses que xurden nese momento, en aquela época, polo que sexa, traicionábase xeralmente ao quiosqueiro de toda a vida para ir a outro quiosco aledaño que non te coñecía de nada. Ninguén soubese dos teus novos gustos. Claro. Daquela estantería, sí, todo o mundo coñece. Sí, bueno, non imos entrar nisto. Dani, imos deixalo aquí porque temos unha sección
prometida que temos que ver, temos que revisar para a vindeira edición de Cinema Sí, Paquito. unha maravilla, Pero, unha pero maravilla. Moi relacionada co quiosqueiro novo. o último que relatamos, ¿no? Aquel. Pero isto é maravilloso. Ocasional. Bueno, eran revistas que se lían cunha man sola, vamos. Bueno, en fin. Nada, Dani, que moitísimas grazas. É unha maravilla que compartas con nos toda esa colección de novelas. Esperamos falar diso, que ti e máis eu sabemos, dentro de tres episodios. Un aplauso para Dani Lorenzo. Maravilloso. Grande. Gracias. Daniel Lorenzo. Gracias. Pepe Capelán, perdón, Alejandro Martínez Pini, non quería falar con Pepe, agora falo contigo, non é nada persoal, pero ponme esa sintonía que temos despois e imos ao gran, que temos moito. Dalle. Cama un león durmiendo como un lirón. Camaleona, cama un león durmiendo como un lirón. Camaleona, cama un león durmiendo como un lirón. Camaleona, cama un león durmiendo. Mira cómo te miro con este hoyo ay. Imos poñernos en contacto con Fernando Requer. Non sei Imos poñernos en contacto, parecía que iban chegar os alienígenas. Bueno, imos facer un pouco unha ouija así garrafón, porque estou chamando a Fernando Requer, a ver se nos escoita. Temos liña. Temos liña. Os 3.000 euros están aí. Sí. Recordade que Quinto ten tono. que responder. Fernando Requer. Boa noite, Fernando Requerre, dígame. Vale, Fernando Requer. Perdón, Fernando Requerre, non era espera. É vostede No, a ver, Fernando Requerre, esta broma xa fixeches nun fin de ano, non che saiu ben, Sí. Xa cho digo, porque estamos guardando, estamos chamando. A ver, eu sei que levas moitas semanas de estas moitas semanas de permiso de paternidade, pero claro, a ver, eu sei que isto é duro. Como levas? Que tal? Non sei ainda se fun pai, imagínate. Pero Eu non me creo que sea Fernando RQR, porque non entrou no programa como ten que entrar. a ver, espera, imos facer un silencio. A ver se entra. Sí, perdón. Imos facer un silencio a ver se entra como ten que entrar. Dalle. Aplauso para min. Ahora sí. Aplauso para min, Carlos. Sí Xa que- te dixen que era o auténtico Fernando. Sí. Díxente. Fernando RQR. Mira, temos connosco a Raquel Saínza. Hola, Fernando. Hola, Raquel, que Oín tal? falar moito de ti. Sí. Bueno, de feito, non solamente oíu falar moito de ti, senón que estivo clasificándote como obxecto de moda, digamos. Sí, claro. Icona. Claro, Icona da califícame. Eh, moda. Espera, que no. Sí, di que querías dicir, Fernando? Calificaríame moi ben, claro. Bueno, Obviamente. a ver. Sí, que diga ela. Terá lo que ver. Sí, a ver, fixemos Podes buscalo podcast? Como que non? Claro, aí En radiogalegapodcast.gal. entra en @ como que non radio de aí 2 semanas e xa verás como xa vai facendo un análise e todo iso. Con esto de ser pai, claro, tienes con tantas Xa cousas. non sabes en que día vives. Claro, Claro. como estás? Teño que dicir que a Raquel escoito como se estivera noutro planeta, Sí, bueno, pero é porque Está como- no, porque está lonxe xa, bueno, pero está lonxe, pero ti escoitas, non? Pero Con escoito. tal de que as coites xa nos vale. Se era unha indirecta para que calase calo, Tú, Bueno, como andas? Que tal a paternidade? Ai, que cousa máis bonita, cariño. Sí, non? Non podo nin describilo, como si non sei como dicirche. É como, claro. Estou tan emocionado, Carlos. Que tal- Non teño palabras. Que tal se porta? Que tal se porta o neno? Ai, tiñas que verlo. Prefiro non contar. Prefiro que o vivas ti. Cando o coñezas xa vas a flipar. Que eu xa o vivín, porque eu xa vivín o dos meus, pero hai 16 anos, xa non quero volver a vivir pois- iso tampouco, Mira, Carlos, Sí. ainda estou durmindo como un xan, Por Sí. a noite non fai nada. Por o de agora, Estás durmindo como un lirón. tranquiliño.
Polo de agora non te molesta, non polas noites. No. Tranquilísimo. A túa polas muller noites seguro que sí, estou pero a ti pasando non. noites. Claro. Ai, Mira, claro, Dime. que a xente non entende moi ben por que colliches a baixa de paternidade 3 meses despois. Pero Bueno, iso porque ahora vengo a difícil. O difícil. A Costa de Xaneiro, todo, pues, de Xaneiro, cando escoiten este podcast, pero a miña Costa de Xaneiro particular. Non sei se me entendes, é claro. un xeito de falar, é unha metáfora, Claro, efectivo, unha sinécdoque tamén un pouco. Sí, E tamén. agora xa chega a Unha preadolescencia. metonimia, é unha cousa de Xaneiro en xeral. Di Dani Lorenzo que chega para a adolescencia en breve, porque o mellor o rapaz xa ten 5 anos, non? Claro, que dependendo de cando escoites o podcast. É preadolescente. É preadolescente xa. Que tal? Desde que naceu. Preadolescente, claro. A ver, preadolescente, ata que non chega a adolescencia é preadolescente. Isto Claro, é así. bueno, eso é verdade, claro. Está moi ben Claro. visto iso. Xa botou Claro, os dentes, claro. Fernando. Como? Perdón, Xa- Fran, dime. Xa botou dentes? Xa botou dentes? Sí, xa a min ten- botoume a boca, pero Vale. tiña, entón, polo de agora ben. Xa cando lle salga, como me trabe, xa entón, sí que estou fastidiado, pero polo de agora non. Hai veces que se dá que hai rapaces que nacen cos dentes de sempre, logo caenlle os de leite. Sí. Ás veces dáse. Como? Sí, que hai Sí, xente sí. que nace coa dentadura de verdade Sí. e logo cando medra os de leite. Claro, a mí Pero pasou, por aí exemplo... o Rato Pérez eso computa ou non? No, Ou como no, Non digas palabrotas. Non digas home, eso por do Rato favor, Pérez. Rato Pérez, Por por favor. Ah, que sí, que sí, Claro. sí. Que non te- desgrava, Fernando. Desgrava. Desgrava, vale. Pero a min pasoume eso dos dentes, pero cos abdominais. Que éramos abdominais de leite e sabíamos de cerveza. Sí, e que tal? Moi ben. Ben, a mí seume un só. Claro. Cando me caeron os outros, bueno, os outros non me chegaron nin a caer. Non nos vin. Son como as moas do suizo que en realidade nunca Nunca están. saíron. Nunca están. Bueno, pois que Mira, queremos eu xa que estou, antes de nada, que levo este ano que teño que levar? Xa que está aí Raquel. Que complemento levo? Que fago? A ver. Mira, eu recomendoche pantalóns rosas de pana, Sí? sudadeira verde, cinturón de Vale. perlas. Perdón? Cinturón de perlas. perlas, cinturón de perlas. Cinturón de pernas. De Perlas. pernas onde perlas, perla, de perlita, Ardas vale, ostras, perlita. esas. Durango. Esas. Vale. Tú come la ostra e garda la perla, fas un cinturón. Perfecto. Yo Guardaría, creo que con guardaría. iso para esta primavera verán ben. Por agora ben. Vale, pois o que é un luns meu, calquera. Efectivamente. Sí. Tes potencial, xa te vin, tes potencial. Ti tira para Vale, diante. perfecto. Perfecto. Quero que saibas que un dos outfits que sacaches na historia do Como que non e que analizamos aí 2 episodios levou un 9 e outro un 8. Sí. Cuidado, É que non fallo, non fallo, No, non fallo. A ver se Non adiviñas fallo, en cal non sacaches fallo un de 9. Como? A ver se adiviñas en cal sacaches un 9. Uf, non é doado, Non é. Xa che digo eu que non é. Nun gris que levei o sombreiro de Non. como de cazador Non. Ah, bueno. con coliña. Cuidado, que dese non me acordei, Ese, porque ese tamén ese tiña quedou en cuartos de final. Claro. ese tiña delito, ese non chegou, di Raquel que non Vale. chegou a Cuartos de final ao estaba. enfrontamento. Bueno, Ese era o do 10. que nada, que a ver cando volves. En principio nos Sí. agardamos o vindeiro episodio Ou ao pasado. ou dentro de 2. Sí. Vale? Ou en outro Xa sabedes universo. que eu viaxo no tempo, entón igual pois xa estiven aí ou volverei, ou eu que sei. Bueno. Xa sabes como Claro, que o claro. tempo meu é así do seu xeito. Relativo. Bueno, pois nada, mandamos unha aperta moi forte, dalle, como se chama o rapaz? E como? Como se chama o rapaz? Digo por Xa se chamou Mael, xa se chamou. claro, no, como se chamou? Se chamará igual agora mesmo, non? Mael. Ai, non que sei- chamou non el. sei en Que xa nos momento chamou. estamos. Pero estamos Chama Mael, bueno, chama. igual, chama Mael. Bueno, Mael. xa nos chama, o mellor nos está chamando él desde outro universo paralelo. Porque chama el. Chama él, sí, sí. ¿Cómo está, Pepe? Bueno, Fernando RQR. Unha aperta para todos. Unha aperta Abrazo. forte. Abrazo. Aperta para ti, Fernando. Un aplauso para Fernando RQR. Que está Claro que sí. Veña, chao. Qué bárbaro. Qué viste? Qué fantasía. fantasía. Bueno, imos rematar o programa que quedan 10 minutiños. No, quedan 10 minutos. Sí. E antes de que remate todo, temos Sí. unha sección onde imos debatir Sí.
Pero calradamente ou non. Bueno, xa veremos. Ti pon a sintonía dos todólogos. Dale, veña, aí estamos. Vamos. E xa recibimos moitas propostas a través das nosas redes sociais @como que non radio. Podedes enviar propostas para que nos debatamos e veremos como nos posicionamos e todo iso. Remexe aí e colle unha temática ao show. Remexe aí, que non se vexa. Que non digan que estamos Que non sexa por remexer. escollendo, vale. Podes lela ti se queres. Que nos propoñen hoxe? Pois mira, hoxe a cousa péganos bastante porque fala dos coleccionables. Os coleccionables. Vale, moi ben. Os coleccionables. Os coleccionables, mira, ten moito que ver co dos quioscos que falábamos, non? Eca afición de Fran. Ecoa decepción. Ecoa decepción, por exemplo, Ecoa colección que nunca acaba. Ecoengano. A ver. Primeira unidade a X pesetas ou euros. E despois no resto deixa un fíjados e tal. antes de nada, partidarios dos coleccionables na mesa, Dani Lorenzo. Eu moi a favor, como de todo, que se merca nos quioscos. Vale, Eu en contra. en contra, total. En contra dos coleccionables. Raquel, Eu a favor, aínda que non rematara unha. Fran, En contra. É un calote. un Sí. calote, vale. Sí. Alguén de vos, Alejandro Martínez Pini? En contra tamén. En contra tamén. Alguén, por exemplo, tanto Raquel como Dani, alguén rematou un coleccionable? Coñecedes a algunha persoa que rematase un coleccionable? Eu teño un rematado. ¿Cómo? Sí. ¿Qué me estás contando? Que sí. Sumario del crimen se llama. Sumario del crimen. Sumario del crimen, unha enciclopedia de crímenes espantosos que se fixo na miña casa, non sei moi ben por qué, pero aí está. A que non rematei foi aquela tan boa que suscitou tanto interese no tecido social que foi a de cascos históricos en miniatura. Estaba esgotada en todos os lados. Sí. Moitísimo. Ollo porque estaba aí moi parella con Dedales del Mundo. Oh, que bonito. Eu teño que dicirvos que rematei unha. Cal, por A favor. baixela de Winnie the Pooh. Rematera de cantas peces. Era unha baixela de moi tipo. Era un coleccionable de 150. Así debía E ser. comen Winnie the Va unha Pooh todos boda. os amigos. A boda de Na Tita boda de Cervera, campo. de tal, levaba. Non, as baixelas eran de plástico. Acababa de nacer Pablo, ou seja, que debeu ser aí 16, 17 anos. Que era cando se debía levar Winnie the Pooh. Claro, entón daquela tampouco se levaba moito, pero bueno, daquela empezaron a vender a baixela de Winnie the Pooh. Eu creo que aínda debe haber pola miña casa algún que outro prato. Rematáchela o ano pasado. Sí, claro, sí, rematei prato fondo. E houve unha que xa comento que comecei e que non cheguei a rematar porque os moi porcos a cortaron polo medio. Que isto non se fala dito. Mala xente. Sí, que foi feo. a colección completa da biblioteca dos Muppets, dos teleñecos, que eran todas as pelis históricas en VHS, cortaron. e cortarona porque sí. E ademais sen máis explicación. Sí, como non debían vender, claro, non te facía como se vendese algún coleccionable cando chega ao número 50. Pero escoita, ahora faise de outro xeito, non? Porque agora xa podes comprar o primeiro número e xa podes comprar a colección do tirón. Como Iso antes como non nas pasaba. plataformas das Efectivamente. películas. Sí. Pero, Xa o ves todo xunto. pero eu quero falar a favor dos quiosqueiros porque o meu amigo quiosqueiro Toño, Un saludito para Toño. un saúdo para Toño, Sí. sempre se queixa porque di as primeiras edicións mándanola co cartón, que Claro, pesadísimo, claro, ocupa un claro. montón Home, de porque hai que espacio. facer E cando a aí xente o merca, publicidade. dentro ven un papel que di pase vostede o seu quiosqueiro e suscríbase a min directamente. Sí. Entón digo que eu non quero vender disto porque alta traición. Xente mala, Aparte, o gasto que é de plástico, de cartón, cartón. de... Pero fixeches cos algún- cartóns eses fan Sí, uns mira. escudos para os disfraces. Sí. Tiña dúas as que lle tiña moito cariño e que non rematei, porque rematar é un concepto complicado. Unha delas, non vos riades, por favor, era a de vestidos do mundo para Barbie. Bueno, O meu favorito era o de Kenia, por certo, Non que me parece levaba moi descabelado, plumas pero e bueno. leopardo. Bueno. E que ademais viña cun libriño maravilloso no que che explicaba cousas do país en concreto o que vestían a Barbie. Bueno, Pero- mira, Entón ¿sabes? era como moi educativo. Xa tirabas por África.
E a segunda... Pois é verdade, que casualidade. A segunda... A segunda, como falamos antes, eran os libros de Enid Blyton da colección dos 5, pero os mois lerchos, ou non sei se é que miña irmá ou miña nai se equivocaron, a metade de colección, en vez de os 5, trouxeronme outros libros ca mesma portada de Enid Blyton, pero eran outra colección de Enid Blyton diferente, e quedei a metade coas dúas. Foi dramático. Dramático. Pero eu tuve unha que era o libro gordo de Petete. Sí. Coñecemos. Pero o engano era... Ti empezabas... O libro gordo de Petete era un libro. Sí, pero moi gordo. Comprabas os fascículos, mandábalos a encuadernar, pero despois dixeron, non son son 4. Eran 6. E despois son 6, despois son 10. Ao final o cuarto dixemos, Eran 6. O primeiro, eu lembro, eu fixen eu non sei aquela. se os terei en casa da miña nai. Eu creo que os teño tamén. O primeiro era un azul, coa tapa azul. Pero despois... Un verde, un amarelo. E logo, si, verde, amarelo, un Sacaron actualizacións. cian, si, e non remataba nunca. Eu fixen Era o ata contrario 6. da dos Muppets. O sea, este era... Sí. Sinedie. Empeza a comprar Sinedie. Teño unha breve anécdota por favor. cos coleccionables. Fai moitos anos, cando había unha Raquel pequena e inocente nesta vida, fun a un festival no que, pois por sorteo cantradiña, daban un premio. Casualmente, debe ser unha das poucas veces na miña vida nas que gañei o premio, e o premio eran, ollo a cutrez, porque a ver, era inocente, pero igual xa tiña 15 anos, 2 libros e 2 casetes dun coleccionable, non sei se dos pitufos ou similar, ou de David el Nomo, pero que che puñan o 5 e o 7 e os casetes o 4 e o 29. Eses coleccionables. Que merda me estás dando? Eses coleccionables chamábanse Oye Mira. E traían un libro e unha casete e traían de parchís, eu tiven todos de parchís. Era random. Pois era, claro. Non. Enriqueiana. Como premio dun no, claro, no seu momento, no coleccionable sí que tiña unha orde. O que pasa é que a min deron o que lles cuadrou. Levaronte restos de stock. Efectivamente. Era un random shuffle. Pois sea que en principio nos podemos concluir que os coleccionables un pouco mal, non? Pero son riquiños. Ven como concepto, mal como execución, o mellor. Claro, o sea, mal como negocio, porque eu estou concordo con Fran completamente que é un calote, porque poñenche o primeiro fascículo ou primeira peza da colección e tal a un precio de chiste e logo sablante dunha maneira tal e que non corten a colección polo medio. Pero eu teño na miña biblioteca persoal moitísimos DVDs e no seu tempo moitísimos VHS de primeiras edicións de coleccionables. E iso está moi ben. Sí, señor. Hai que ver a parte positiva. Temos que rematar, Eu creo que con este alegato de Dani Lorenzo rematamos e hai que darlle as grazas pola paciencia e pola xenerosidade e por estar connosco estes 3 episodios a Raquel Saínza. Bravo! Grazas, volveime chamar. Home, cando queiras, sabes que esta é a tua casa e volverás o como que non, está prometido. Alejandro Martínez Pini estivo nos controis técnicos, Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fernando Requerre de Baixa Paternal, na dirección de contidos Fran Rodríguez. Marchamos coa música en directo de Valentín da Cova, que por suposto, merece este fortísimo aplauso. ¡Bravo! Que vai ser a unha. Ai, non, perdón. No, xa non. Apláudese moito neste programa. Rosa la llamaron, piensa en Rosa. De rosa la hicieron jugar. Le fueron cortando las espinas para que no destacase en ese inmenso rosal. Ridícula armonía. Se marchitaron mucho antes de lo natural, regados con el imperativo, lamentable ejemplo vivo de una absurda sociedad.
herencia recibida, excusa peligrosa, ridícula armonía. Y al final, esta historia es tan solo una historia más que pretende con sus letras alejar a cualquier futura rosa de una muerte en vida. Y esas guías la fueron llevando de rodillas a un altar, donde ansioso la estaba esperando con un gesto decidido ese príncipe vulgar. Y al final, esta historia es tan solo una historia más que pretende con sus letras alejar a cualquier futura rosa. Despierta sudando su condena a un lado, soñando la forma de escapar, secando sus lágrimas mientras besa a una niña que ha nacido en medio del rosal. Y al final, esa historia es tan solo una historia más que pretende con sus letras alejar a cualquier futura rosa del rosal.